Ola, este é o traballo da Guerra Civil de Siria feito por Xiomara Ubiña e Lola López. E este é o índice do traballo. O goberno laico da rama do Partido Baaz chegou ao poder mediante un golpe de Estado en 1963. Durante os anos seguintes, Siria experimentou unha serie de golpes de Estado e cambios de liderado, ata que en marzo de 1971, Hafez al-Assad, un alawita, se proclamou presidente. Este sistema mantívose en vigor ata 2012. Cando se celebraron as primeiras eleccións multipartidistas para o Consello Popular Sirio. Tras a morte de Hafez al-Assad no 2000, o seu fillo Bashar al-Assad asumiu a presidencia do país mediante as eleccións. Con todo, estas expectativas non se materializaron, segundo os críticos. O mandato de Bashar al-Assad estivo marcado por promesas incumpridas de reformas políticas e económicas, que provocaron protestas masivas en 2011 como parte da Primavera Árabe. A Guerra Civil en Siria comezou en marzo de 2011, pero ten raíces máis fondas. Siria foi unha colonia francesa ata o ano 1946. Desde entón, estivo marcada por golpes de Estado, réximes autoritarios e forte control militar. Desde 1971, o país foi gobernado pola familia al-Assad, primeiro por Hafez al-Assad e despois polo seu fillo Bashar al-Assad, que entrou no poder no ano 2000. O réxime mantivo un control moi estrito, sen liberdade de prensa e nin partidos políticos reais. En 2011, co estoupido da Primavera Árabe, moitos sirios, especialmente mozos, saíron ás rúas reclamando máis liberdade, democracia e fin da corrupción. A resposta do réxime foi moi violenta, con represións, detencións e mortos. Esta brutalidade provocou a radicalización das protestas e a creación de grupos armados opositores. Actores internos que eran o goberno sirio, liderado por Bashar al-Assad, que busca mantener o control, a oposición armada, o Exército Sirio Libre, que tenta derrocar o réxime, grupos islamitas como Hayat Tahrir al-Sham e o Estado Islámico, e as milicias kurdas, principalmente as YPG, que buscan autonomía no norte. Os actores externos inclúen Rusia e Irán, que apoian ao goberno, e os Estados Unidos, Turquía, Arabia Saudita e Qatar, que apoiaron aos grupos rebeldes. Israel levou a cabo ataques aéreos como obxectivos iranianos en Siria. A pouco de iniciarse as protestas, o que comezou como unha movilización social acabou transformándose nun conflicto armado de grandes dimensións. A rápida escalada da violencia, sumada á represión brutal por parte do réxime, levou a unha fragmentación do país. En moi pouco tempo, Siria converteuse nun campo de batalla entre múltiples actores, dende grupos rebeldes laicos a organizacións islamistas radicais, pasando por milicias locais e forzas kurdas. Cada un destes grupos tiña os seus propios obxectivos, territorios e fontes de financiamento. Esta desorde interna fixo que a Guerra Civil en Siria deixase de ser un conflito completamente nacional. Convertiuse nun conflito internacionalizado, no que interviñeron potencias regionais e globais con intereses opostos. Irán e Rusia aliáronse claramente co réxime, mentres que Estados Unidos, Arabia Saudita, Turquía e outros países apoiaron a distintas forzas de oposición, directa ou indirectamente. O resultado foi unha guerra prolongada, caótica e con múltiples frontes abertas. O momento máis crítico foi en 2014, cando o grupo Estado Islámico aproveitou o baleiro de poder en varias rexións e conseguiu ocupar grandes extensións de territorio, tanto en Siria como en Irak. A súa brutalidade, os ataques terroristas e a proclamación dun califato en Raqqa obrigaron a comunidade internacional a intervenir de forma máis directa. Aí foi cando comezaron os bombardeos da coalición liderada polos Estados Unidos centrados na loita contra o ISIS. Mentres tanto, Rusia iniciou a súa propia intervención militar directa en 2015, cun obxectivo claro: garantir a supervivencia do réxime de Bashar al-Assad. Co apoio da súa aviación e do exército sirio, lanzaron campañas de bombardeo masivo que permitiron ao goberno recuperar o control das cidades estratéxicas como Alepo e Homs. Estes bombardeos, con frecuencia dirixidos tamén contra zonas civís e hospitais,
foron duramente criticados pola comunidade internacional. A fragmentación de Siria aumentou co paso do tempo. No norte, as milicias kurdas organizadas nas forzas democráticas sirias estableceron unha zona autónoma con modelo propio de goberno, apoiado polos Estados Unidos. Isto provocou a reacción de Turquía, que teme calquera movimento autonomista kurdo nas súas fronteiras. O exército turco lanzou varias operacións militares dentro do territorio sirio para impedir a consolidación desa autonomía, o que engadiu un novo nivel de complexidade ao conflito. Co paso dos anos, as frontes estabilizáronse en boa parte do país, pero iso non significou o fin da guerra. O réxime conseguiu manterse no poder e recuperar parte do territorio, pero moitas zonas seguen en mans doutros actores. A reconstrucción do país é case inexistente, os esforzos diplomáticos da ONU non deron resultados concretos e a poboación civil continúa sufrindo as consecuencias dun conflicto que se volveu estrutural, marcado pola destrucción, a división e o medo. O que fai especialmente complexo o caso sirio é que, a pesar de que oficialmente hai menos combates abertos que nos primeiros anos, as tensións, as represalias e enfrontamentos puntuais seguen presentes. Non hai unha solución clara nin un plan de reconciliación nacional efectivo. A guerra civil siria non rematou de forma definitiva, senón que simplemente entrou nunha fase de estancamento, con múltiples zonas baixo diferentes administracións e sen unha visión compartida para o futuro do país. As consecuencias humanitarias da guerra civil en Siria foron devastadoras e profundas. Millóns de persoas sufriron desprazamentos internos e externos, converténdose en refuxiados que fuxen dos conflictos en busca de seguridade nos países veciños e alén. A destrucción de infraestructuras básicas como hospitais, escolas e servizos públicos deixou a poboación sen acceso adecuado á sanidade, á educación e á auga potable, agravando a crise humanitaria. Ademais, a constante inseguridade e os ataques indiscriminados provocaron un elevado número de feridos e mortos, afectando especialmente a civís inocentes. As poblacións vulnerables, incluindo nenos, mulleres e persoas maiores, enfrentáronse a dificultades extremas, cun aumento significativo da desnutrición, enfermidades e traumas psicolóxicos debido á violencia e á perda das súas casas e seres queridos. En definitiva, a guerra causou un sufrimento humano masivo e unha emerxencia humanitaria que segue afectando a Siria e a rexión. A guerra civil en Siria tivo un impacto económico devastador. A destrucción de infraestructuras fundamentais, como fábricas, estradas e instalacións enerxéticas, paralizou a produción e o comercio, provocando unha forte caída do PIB e un aumento do desemprego. A inseguridade e os bloqueos nas rutas comerciais elevaron os prezos e xeraron escaseza de bens básicos, afectando especialmente a poboación máis vulnerable. Moitas empresas pecharon e a inversión exterior desapareceu, mentres que unha importante fuga de capital e profesionais cualificados agravou a crise. Ademais, o goberno destinou gran parte dos seus recursos ao gasto militar, diminuindo os investimentos en servizos públicos. En conxunto, a economía siria colapsou, xerando unha situación de pobreza e dificultando calquera proceso de recuperación. Durante a guerra en Siria, houve moitos intentos de alcanzar a paz a través do diálogo e da diplomacia, pero a maioría fracasaron. A ONU e outros países intentaron que o goberno sirio e a oposición chegaran a un acordo para acabar coa violencia. As conferencias de Xénebra, iniciadas en 2012, buscaban unha transición política, pero as posturas eran moi diferentes, xa que a oposición quería que Bashar al-Assad deixase o poder e o seu réxime, apoiado por Rusia e Irán, rexeitábao. O futuro de Siria continúa sendo moi incerto. Aínda que a violencia diminuiu, o país segue dividido e o goberno de Bashar al-Assad, apoiado por Rusia e Irán, non controla todo o territorio. A reconstrucción será moi difícil, xa que a infraestructura está destruída e moitos países non queren colaborar mentres non haxa cambios políticos. Millóns de refuxiados aínda non poden volver polas malas condicións de vida e a falta de seguridade.
Ademais, as negociacións políticas están bloqueadas e o réxime non mostra intención de facer reformas. Polo tanto, sen unha solución política clara e apoio internacional, a recuperación de Siria parece lonxe de chegar. A guerra civil en Siria deixou unha pegada devastadora en todos os aspectos da vida no país. Socialmente fracturou unha nación diversa e complexa, destruindo o seu tecido comunitario, obrigando a millóns ao exilio e xerando un profundo trauma colectivo. A violencia prolongada non só devastou as cidades e vidas, senón que tamén erosionou a confianza nas institucións, aumentou as desigualdades e xerou unha perda masiva de capital humano e cultural. Siria afronta agora mesmo o enorme reto de curar feridas, reconstruindo a súa sociedade e redefinir a súa identidade social. E esta é a nosa bibliografía. Grazas pola vosa atención.